Señor Feijóo, acababa vostede agora a súa intervención recomendándolle ao líder do Partido Socialista que defenda a Galicia. Eu dígalle, aplíquese o conto e deixe de vetar unha tarifa eléctrica galega, porque onte sobeu este Parlamento para votar en contra dos intereses de Galicia. E aplíquese o conto, señor Feijóo, e deixe de atacar a sanidade pública do noso país, porque o certo é que ten conducido a atención primaria a unha situación dramática que é o que hoxe traemos a este debate. E quero empezar cunha pregunta, señor Feijóo. Cando vai levantar as restriccións para que os galegos e galegas volvan pedir cita presencial con normalidade? Porque, mire, vostede convertiu ter cita presencial en primaria nunha carreira de obstáculos. Hai lista de espera de até 21 días. As consultas presenciais están limitadas por un cupo. Para conseguir cita, hai que ir ao centro de saúde, facer cola e cruzar os dedos agardando que quede algunha libre. Pode explicarnos como fai unha persoa maior do noso país que viva soa, que un día pola mañá se levanta enferma? Como fai para superar todos estes obstáculos? E non lle quero decir nada se esa persoa vive no rural. Por eso, señor Feijóo, insisto, cando vai levantar as restriccións e permitir que os galegos e galegas acudan con normalidade ao seu centro de saúde. Leva vostede 12 anos de acoso e derribo á sanidade pública, á atención primaria, e agora está empeñado en dar carta de normalidade o que parecía imposible, que obstaculizar a consulta presencial e que haxa lista de espera até telefónica. E é tal o disparate que vostede non está dicíndonos como reforzar os centros de saúde, sino que o que está planteando é onde coloca o listón dos recortes. E por iso atrévese a formular como un obxectivo deste ano que o 60% das consultas sexan presenciais. Que pasa co outro 40%, señor Feijóo? Non pode enfermar? Teñen que ir a urxencias? Ou a cuestión é que vayan á sanidade privada quen poida pagalo? Porque teño que decirlle que a súa estrategia de recortes é a mellor campaña comercial que podería desexar a sanidade privada. Desde o BNG temos medidas para reforzar a atención primaria e recuperar un dereito que se perdeu co seu goberno, que todos os galegos e os galegas que o pidan sexan atendidas de inmediato e de xeito presencial pola súa médica de cabeceira, sen filtros nin obstáculos, como sempre foi e como debe de volver ser. E para iso propoñemos unha batería de medidas. Primeiro, inversión de choque urxente de 200 millóns de euros. Segundo, plan de recursos humanos en atención primaria. Necesítanse máis médicos e médicas, máis enfermeiras, pero abra carteira de servicios a outros profesionais, fisioterapeutas ou psicólogas clínicas. En terceiro lugar, destinar o 25% do orzamento dos Sergas á atención primaria ao final desta legislatura. E, por último, acabe coa precariedade do sistema sanitario público, convoque as prazas vacantes dos Sergas, señor Feijóo. Rectifique, porque a saúde das persoas é o primeiro e ten que estar por riba de todo. Gracias, señora Pontón. Ten razón cando di que vostede é moi previsible, porque sí, cada vez que hai un problema, en vez de buscar unha solución, vostede o que busca é culpables. E ora resulta que leva 12 anos gobernando e os problemas da sanidade pública son culpa do BNG, de Ana Pontón. Señor Feijóo, esta é unha auténtica tomadura de pelo e estas declaracións o único que delatan é a súa incapacidade e son, desde logo, todo un recoñecemento do fracaso da súa xestión no ámbito sanitario. E mire, nós claro que lle agradecemos ao personal sanitario o esforzo que leva feito e por eso denunciamos os ataques que fixo o seu goberno cando os culpabilizou dos problemas que había en atención primaria. E se realmente lle quere agradecer aos profesionais o seu esforzo, escoiteos, porque son eles e elas quen están reclamando máis medios, que se cubran as baixas, que se lles trate con dignidade e que deixe fora a precariedade que instalou vostede nos Sergas. Iso, señor Feijóo, é respetar e agradecerlle aos profesionais da sanidade pública o seu esforzo. O resto
e vou utilizar esa sesuda expresión coa que nos agasallou hoxe, é unha matraca, por certo, a matraca de sempre do Partido Popular. Porque, mire, se a situación é tan boa, por que temos o país de arriba abaixo con protestas do personal e dos doentes porque se sinten desamparados polos seus recortes en atención primaria? E o certo é que isto non é un problema de agora, porque que o desmantelamento da atención primaria viña de lonxe, señor Feijóo. Ou acaso non lembramos a dimisión en bloque de todos os xefes de atención primaria en Vigo? Acaso non lembramos as movilizacións masivas da xente na rúa? Acaso non lembramos, señor Feijóo, o seu intento de pechar un paritorio en Verín? Acaso non cree que nos esquecemos daquelo que nos decía que iban facer máis con menos? Desde logo, señor Feijóo, se hoxe siguen as movilizacións e as protestas do personal sanitario que até o denunciaron pola vía penal o Colexio de Médicos de Pontevedra é porque temos un problemón na sanidade pública. E vir aquí a decirnos que non pasa nada é tomarlle o pelo a este Parlamento, pero máis grave, os galegos e galegas que están vendo como se lles priva dun dereito fundamental que é o dereito á saúde, e para iso necesítase unha sanidade pública forte. E volvo a pedirlle que tome medidas, que se recupere a presencialidade xa. En segundo lugar, un plan de choque para a atención primaria de 200 millóns de euros. Terceiro, máis medios, porque con contratos estables e con contratos non precarios volverán os médicos que emigraron deste país, señor Feijóo, e pode ampliar a carteira de servicios de primaria a outras especialidades, desde fisioterapia a psicoloxía clínica, que boa falta fai co impacto que está tendo a COVID na saúde mental da xente deste país. Pode facer moito máis e, sobre todo, pode rectificar unha política que ten situado a atención primaria no colapso. Recoñeza o señor Feijóo e traballe para mellorar a sanidade pública e deixe de ser o mellor comercial da sanidade privada.